o aplauso. Moisés, ven, por favor. Son... Paradiña Fago, Sons do Sil. Unha agrupación, moi boas noites. Como estás, Moisés? Unha agrupación que veñen do barco de Valdeorras. Que pasou por aí? Un regalo para ti. Pois mira, queda moi ben porque así... Exactamente, así saben vostedes como se chama a agrupación. Sons do Sil. Son do Sil. Bueno, esta é unha agrupación que nace entre Tuna, Rondalla e Coral. Sí, foi unha evolución de moitas agrupacións, pero bueno, o que nos une é o amor pola música e sobre todo que a xente disfrute, que o pase ben con nos. Bueno, pois iso vai quedar demostrado porque efectivamente sei algo que xunta toda esta xente é a paixón que sinten pola música. E a veces ven moi a conto de que esta noite veñan a estrear un novo disco, porque gravades esta canción precisamente e estreades un disco. É unha canción que leva a letra de Manuel María, unha letra preciosa, chamada Galicia, e eles fixeron a súa música. Ademais, como digamos, en dous tempos. Primeiro unha parte solista moi solemne, pero depois rompen con un ritmo moi sudamericano. Pois é unha versión que eu penso que vai a chamar a atención, porque, como dices, unha primeira parte bolero e despois un ritmo guajira, musicando pues, ese poema tan bonito, Galicia docemente está ollando o mar, de Manuel María. E, hombre, tendo en conta que as letras galegas, pues, para nós é un orgullo, estamos moi ilusionados con esta canción. Pois aí está, comezando este mes de maio, o mes de Manuel María, o Letras Galegas, Son do Sil, dende Barco de Valdeorras, cantándolle a Manuel María. Presten atención, que é unha canción moi curiosa e moi ben elaborada. Felicidades, empezamos. Son do Sil.
Gerardo, y...